Estou ameazado de muerte. Quedaron en liberdade os dous individuos detidos por pegarlle o máximo responsable da Garda Civil de Soutomaior. Que faltara la palabra y de ser un puto ladrón y mierdas, no, te van a caer tantas hostias en un segundo que non las vas a ver venir. Pero quen fala non ia só. A vítima, un home toxicómano de 36 anos, encontrouse de fronte cun grupo. Querían cobrar unha débeda de 40 euros que lle puideron sair ben caros. Eran 3 ou 4, un con cadenas, outro con paus, e viñan a matarme. Botou a correr cara a casa por unha costa que se fixo longa, polo que buscou refuxio na casa do sarxento comandante da Garda Civil de Soutomaior. Fun hacia a casa primeira que topei, estaba o sarxento de sorte na casa. Os agresores non se detiveron e pese a que o axente de paisano e de día libre se identificou, arremeteron contra el. Amenazaron ao sargento de muerte, ao can, pegáronlle. Detiveron aos dous que chegaron ata a casa. Son, segundo nos conta a primeira vítima, os seus camelos habituais. Por iso ten medo, moito medo. Os dous agresores quedaron en liberdade con cargos malia as ameazas de morte que seguen en pé.